Nos claramente pretendemos con esta plataforma, igual que o resto dos colectivos, conseguir que Galiza sexa declarada zona CEIBE e entre a partir parte da rede de zonas CEIBES europea. Pero dúas comunidades autónomas que se declararon zonas CEIBES de transgénicos son Asturias e o País Vasco. Canarias tamén, efectivamente, unha novidade de hai uns poucos días. Canarias e Baleares tamén se declararon zonas libres de transgénicos. O sindicato defende, lóxicamente, un rexeitamento total aos transgénicos. Temos que ter en conta que a introducción deste tipo de alimentos na agricultura solamente responde aos intereses económicos de 4 grandes multinacionais que aínda a maiores do rexeitamento da sociedade e do sector agrario siguen empeñados en quererlos introducir. Cal é a situación actual dos transgénicos en Galiza e que é o que nos motiva a poñer en marcha esta campaña informativa? Buceando na página web do Ministerio de Medio Ambiente, que é onde está esta información sobre bioseguridade e sobre ensaios solicitados por empresas, nos decatamos de que hai solicitadas para esta primavera 11 peticións por parte de distintas empresas da biotecnolóxicas para realizar ensaios en campo de cultivos transgénicos en Galiza, concretamente nos concellos de Ribeira, Mesía na Coruña, Vilalba en Lugo, Chantada en Lugo e tamén Arteixo na Coruña. 11 ensaios de liberación na natureza para ver como se comportan diferentes variedades de cultivos transgénicos ou híbridos de transgénicos. Temos constancia dos danos que isto pode facer ao sector agrario. Nesta última década, digamos, de uso máis masivo dos transgénicos, se han constatado unha maior dependencia dos produtos agrotóxicos na contra do que defenden as grandes industrias, problemas de resistencia en malas ervas e en pragas, problemas para levar a cabo os contratos de moitos labregos e labregas, xa que, aínda que estas grandes industrias multinacionais siguen dicindo que non hai ningún problema, a realidade é que logo as empresas non queren comercializar os produtos transxénicos, ata chegar a localizar enfrontamentos entre labregos e labregas por diferentes sistemas de produción derivados das contaminacións. E nós, como produtores, debemos de exixir de que si estas multinacionales están tan convencidas de que verdadeiramente non vai haber ningún efecto negativo ni nas nosas terras, ni na nosa saúde, que o certifiquen e que nós podamos pedir responsabilidades. Nós temos solicitado en diversas ocasións, tanto a medio ambiente como a medio rural, que nos informen dos lugares, da extensión, das variedades, etc., que se van a ensaiar en campos galegos, un pouco para coñecer cal é o risco e para que os produtores e produtoras coñezan que hai cultivándose na natureza, non en laboratorio, variedades de transxénico. Temos que poder saber e elegir isto queremos comer, isto non o queremos comer. Entón, dende esa parte, a cuestión dunha etiquetaxe correcta. O que pretendemos é que as nosas administracións garantan a bioseguridade, garantan a saúde da cidadanía e que lexislen no senso de prohibir calquera tipo de cultivo transxénico no noso país, e máis, non únicamente no respecto aos cultivos, sino que entendemos tamén que a legislación de etiquetaxe ten que ser bastante máis estricta. Un dos maiores coladeiros, por así dicilo, de transxénicos está sendo nos pensos animais, e que eso, na medida na que eso queda incorporado na estrutura animal, acaba pasando ás persoas consumidoras. Por cuestión de saúde, se está minusvalorando as posibles repercusións que están tendo. Hai riscos de xenerar, son novas moléculas, son novos organismos os que se están xenerando e non sabemos como o corpo vai actuar. Aumento de alerxias, maior resistencia de determinadas bacterias, quizáis moitos dos nosos medicamentos deixen de ser efectivos por esos novos organismos. É unha incertidume e, por outra parte, tamén algo que xa está constatado. As medidas de bioseguridade, insisto, son ridículas, non? Son 200 metros de distancia cos cultivos tradicionais e despois un perímetro neses 200 metros de o que se chama cultivos trampa, que son variedades tradicionais que están aí precisamente para capturar ese pole. Todos sabedes que a difusión do pole por vía aérea a cada miles de metros, centos de kilómetros, é que un perímetro de seguridade biolóxica de 200 metros é absolutamente insuficiente. O que descoñecemos absolutamente é cal é o estado actual dos cultivos transxénicos no noso país. Por eso, tamén temos solicitado información que até agora non foi suministrada ás distintas consellerías implicadas, neste caso a Medio Rural e Medio Ambiente, sobre a localización
das plantacións de millo, en este caso, millo transxénico en Galiza. Plantacións xa non experimentais, senón comerciais. Porque tengo control das sementes, tengo control do alimento, e quen controla o alimento controla a vida. E vamos a deixar, é algo que debemos reflexionar, si 4 multinacionais van a controlar o noso alimento, van a ser capaces de dominar os cultivos e van a ser capaces de dominarnos. Reflexionemos que o que queremos liberdade, queremos elección, queremos soberanía alimentaria ou queremos sumisión.